Vitorias importantes nesta xornada do Xuvenil A e Cadetes, non así do B que caeu na Peroxa. O Xuvenil A sacou unha importante vitoria no Sangoñedo contra o Bahía por 2-1, coa que rachan unha xeira de 4 partidos sen gañar. Sí, bueno, necesitamos os 3 puntos, nas últimas 4 xornadas só puntuáramos un empate, necesitamos unha vitoria xa, menos mal que o fin de semana contra o Rápido de Bahía conseguimos unha vitoria. Bueno, mantederos aí nos postos medios da táboa, pero non hai que baixar a guardia. No, sempre hai que estar activos, porque o ano pasado tamén pensamos que estábamos salvados e ata a última xornada non nos salvamos, quedamos aí penúltimos, casi, bueno, fora do descenso, claro. Pero isto non para, e xa pensan no seguinte rival, será a domicilio contra o Choco, un rival difícil. Son un equipo que aquí non gañamos 2-0, pero pouco a pouco foron aumentando na Liga e chegaron a estar nos postos do descenso. Actualmente non sei se están tamén terceiros ou segundos, pero van moi ben na Liga. Son un equipo moi completo, rápido, le gustaría xogar o balón, teñen xogadores corpulentos e vai ser un partido difícil ali. Os que obtiveron outra importante victoria foron os Cadetes que derrotaron o Barbadás por 3-1 e xa son cuartos na táboa. Que nada porque nos volve colocar outra vez entre os 4 primeiros, que dá lugar a xogar pois eliminatorias do ascenso, e tras un principio de fase que non foi moi bon a nivel de resultados, pois estes últimos partidos, nos últimos 4 logramos 9 puntos, entonces pois bastante contento me deixo. Bueno, queda aínda competición para poder engancharse a esos postos, non? Bueno, queda moitísimo, ainda non acabamos de feita a primeira volta, quedanos un partido contra o líder, e despois pois aínda faltarían 9 partidos máis, entonces queda moitísimo. Hai que seguir traballando e a ver se ao final logramos quedar entre os 4 primeiros. Bueno, despois deste parón, xa competistes outra vez, como ves o equipo? Bueno, pois un pouquiño mellor, sobre todo a nivel de resultados, con respecto aos primeiros partidos da primeira fase. Pois un pouquiño mellor, estános o mellor custando un pouquiño máis pois a nivel de xogo, pero bueno, estamos sacando resultados que é importante. Como importante será o próximo partido contra o líder, dentro de 15 días, xa que esta xornada toca descanso. Será unha tarea difícil bater ao primeiro da táboa, pero o adestrador non renuncia a nada. Difícil saber son todos os partidos, pero nós si estamos ben, si entrenamos ben e se nos sale pois as cousas como traballamos, pois intentaremos poñerlle cara aínda que sea o líder e pódese lograr. Entonces, pois con esa idea vamos a traballar estas 2 semanas. O que non tivo tanta sorte foi o Xuvenil B na Copa. Os de Melendo perderon por 4-3 a domicilio contra a Peroxa. Acabaron pagando caro o mal inicio do partido. Empezamos moi mal realmente, a primeira parte foi desastrosa, 3-0 empezamos perdendo tal. Despois na segunda, bueno, os rapaces por así dicirlo, sacaron o seu orgullo e chegamos a empatar incluso e no último minuto marcaron o noso cuarto e perdemos 4-3 e cousas do fútbol. Bueno, empezastes moi ben o que foi a Copa, sentou mal o parón. Sí, podese dicir que sí, que a partir do parón encadenamos 3 derrotas, estas 3 que levamos, contra equipos, un era casi insalvable, que era o Pontevec, que é o mellor equipo de toda esta fase clasificatoria para a Copa, podese dicir. E despois contra equipos como a Peroxa outro día ou incluso a Raval do B, que podían ser así da nosa liga, por así dicilo. Non estuvemos á altura e bueno, cousas que pasan tamén, podese gañar, empatar ou perder. Neste caso tocounos perder. Bueno, cal é o seguinte rival? O seguinte rival é o Cidade de Ourense. Esta semana non, que descansamos, para a seguinte, e bueno, esperemos facer competir o partido, que sempre é importante, e despois o resultado xa virá. Se compites ben, o normal é que ganes, se compites mal, o normal é que perdas.